Nunha festa do Albariño que está a transcorrer coa máxima tranquilidade, onte na vila se viviu un episodio polémico. O Concello de Cambados mandaba retirar o posto que instalara xunto á Casa do Mar o ex-narcotraficante Laureano Ubiña como punto de venda do seu libro. Era un posto ambulante dunha muller de Pontevedra. Ela había pedido un permiso para roupa na Avenida de Madrid, estaba vendendo o posto instalado no paseo na Casa do Mar, ao lado da Casa do Mar, estaba vendendo libros máis unhas camisetas e unhas pañoletas, e nas pañoletas pois poñía ele a festa do Albariño, e poñía Winston de Batea e outras hierbas, non sei que. Claro, festa do Albariño é unha marca que está patentada polo Concello de Cambados. Hai que pedir autorización para poder utilizala a nombre de terceiros para lucrarse, sexa económicamente ou lucrar a súa imaxe persoal. Entendemos que o único que fai é manchar a imaxe de Cambados con cousas que se pasaron hai moitos anos e que realmente esta festa, volvo a repetir, o importante son as adegas, os viños, o viño albariño e os viticultores. Finalmente, o stand permaneceu poucas horas aberto. O Concello decidiu revocar a concesión por motivos de interese público. Hoxe a alcaldesa explicaba que o Goberno devolverá ao Viña as taxas aboadas por ocupación de espazo público. El tiña unha resolución da alcaldía, depois se negou a levantar o posto cando a Policía Local, outra autoridade competente, lle dixo que tiña que levantar o posto e lle levou esa resolución da alcaldía. Entón, pois, ante eses feitos, a Policía Local fixe un informe, volvese a dictaminar outro decreto da alcaldía na que se non levantaba o posto, pois se lle ia incautar toda a mercancía que tiña, porque anda que sendo mercancía legal, evidentemente o único que fai é empañar e manchar a imaxe da festa do Albariño. Entendíamos que por ben do interés xeral ese posto non tiña que estar aí. Outro episodio de tensión rexistrouse na noite do mércores. Voluntarias do Punto Morado que se instala no Paseo da Calzada foron increpadas por un grupo mentres desenvolvían o seu labor informativo. No momento que se sentiron pois increpadas, non, por un grupo de persoas que lle chamaron pois feminazis, etcétera, elas viñeron ao Punto Morado, pois era un coñecemento da xente de igualdade da abogada. A abogada pois puxo en coñecemento da autoridade competente, que nese momento era a Policía Local, por se había calquer outro situación que se producira. Porén, Fátima Abal aseguraba que tras este episodio a situación volveu á normalidade e que a festa está a transcorrer libre de violencias machistas. As 40 voluntarias repartiron nas 2 xornadas máis de 4.000 folletos informativos.